E esta historia fala dun rapaz que non sabía por que lle impuxeran o seu nome, chamábase Tristán García. E non sabía por que lle impuxeran ese nome no sacramento do bautismo. El, que era de Baños de Moljas, non conocía ningún outro rapaz, nin en Baños, nin nas aldeas de arredor, nin os que viñan á escola, nin os que viñan á feira, que se chamase Tristán. Pero o seu padriño, que traballara de camareiro en Lisboa, dicía que en Portugal había moitos señores que se chamaban Tristán, e a maior parte deles eran señores de calidade. Cando Tristán foi facer o servicio militar, destinaronlo en León. E saiu do seu Baños de Moljas natal, chegou a Ourense en Palme, para esperar o tren Vigo-León, e ali, nas horas de espera, no quiosco da estación, veu un libro que capa a toda cor, que se titulaba La verdadera historia de los amantes Tristán e Isolda. E víase na capa os namorados moi abrazadiños. El mercou o libro para saber a historia daquele Tristán a quen el lle daba o nome. E foi lendo no tren. E cando entrou no cuartel en León, continuou a ler no cuartel. Hasta polas noites, debaixo do cobertor, con un foque. Continuaba a ler aquela historia até que rematou a máis extraordinaria historia de amor concebida pola imaginación humana. E cando acabou de ler, deixou correr unhas bájuas, e desde aquel día deu unha teima de atopar unha Isolda, casar con ela e voltar a Baños de Moljas a traballar a terra. E preguntoulle aos compañeros de cuartel se na súa vila ou na súa aldea ou na súa cidade había algunha Isolda. Non había. Había algunha Isolina, pero Isolina non é o mesmo que Isolda. Cando estaba case desesperado, porque dixía el, se non atopo en León onde hai tanta familia, malmente a vou atopar en Baños de Moljas, traballando a terra. Dijo que cando estaba case desesperado, Tristán mandou chamar un sarxento andaluz que se chamaba Recuero, e dixolle, tú és o que anda coa teima de topar unha Isolda? E dixo ele, esperanzado, son eu, sí señor. Pois hai che unha en Venta de Baños. É guapa? Non sei, coido que é churrera. A Tristán pareceulle ben, porque creo que xa era tempo de que chegase a civilización a Baños de Moljas e que a xente pudese tomar os churros o domingo con café con leite ou con chocolate. Esperou, e no primeiro permiso, na primeira licenza, sacou un billete de ida e volta de León a Venta de Baños, e cando chegou a Venta de Baños á estación, era un día de calor castellano destes que morren os paxaros no ar, estaban voando a sombriña dun agoio, e en canto pasan a zona insolada, insolanse e caen verticalmente sen seguir a forza da inercia, e ali, ao tocar o chan, calcínanse e quedan dúas penas en unha mancha sinsenta. Ya non sabía un paxaro. Na estación preguntou pola churrería de Isolda e dixeronlle que no final da Rúa Maior, e alá se voltou a andar por unha rúa deserta. Os nativos protexíanse do calor poñendo mantas e cobertores nos balcóns e nas xanelas para que non penetrase para dentro. E era Tristán, suando a fío, a única alma viva vestido de xorcho que atravesaba naquel día de verán Venta de Baños. Cando chegou á churrería da Isolda non a viu, porque había un señor cura moi gordo que se interpuña na línea visual. Pero cando o párroco foi rellando nos churros, Tristán veu por primeira vez na súa vida a Isolda. Isolda era unha velliña pequeniña, ca cara enrujada, con os ollos azuis moi bonitos, vestida de negro. Tristán, a ver que era bella, quixo dar volta, pero como gastara 68 pesetas no billete de ida e volta, decidiu rendelos, e polo menos a presentarse. E dixo, señora Isolda, e a vella moi sorridente dixo, servidora, é que eu son Tristán, e vin coñecela. Entón Isolda comezou a tremer, pechou os ollos, agarrouse ao mostrador para non caíren, comezoulle a tremer todo o corpo, a alentar con dificultade, cando por fin pudo falar, abreu os ollos e dixo, ai Tristán, Tristán, tantos anos a esperar por un mozo que se chamase Tristán, e como non viña, casei cun de Madrid que se chamaba Ismael, que vendía panos cataláns.
Tristán saudou militarmente e voltou á estación a esperar o tren de volta. Cando xa estaba instalado no vagón de cuarta categoría, veu que viña correndo, toda vestida de negro, a señora Isolda, con un cucurucho de churros na man, que lle chegou pola xanela, que non tiña vidro. Tristán colleu-no, Isolda retivo unha man de Tristán, e non se non dixeron nada, porque cousas destas só pasan nos grandes amores.